Que é un plástico? Polo xeral, os plásticos son polímeros que se moldean a partir de presión e da calor. Unha vez que alcanzan o estado que caracteriza os materiais que denominamos plásticos, suelen ser resistentes á reacción e a veces pesan pouco. Deste modo, os plásticos podense empregar para fabricar unha ampla gama de produtos: botellas de auga, bolsas de compra. O custo é baixo e resistente ao deterioro, a impermeabilidade e a posibilidade de colorearse en moitas gamas. Sen embargo, tamén experimentan diversas contras. Moitos non se poden reciclar, polo que contribúen á contaminación. Por outra parte, non resisten a calor excesivas, derreténdose e liberando sustancias tóxicas. Propiedades. As propiedades e características da maioría dos plásticos, aínda que non de todos, son estas: fáciles de traballar e moldear, teñen baixo custe de produción, posúen baixa densidade, son impermeables, son bons illantes eléctricos, acústicos e térmicos, aínda que algúns non resisten ás temperaturas altas. Resisten a corrosión e moitos factores químicos. A maioría non son biodegradables, nin fáciles de reciclar, e se se queiman son moi contaminantes. Clasificación. Plástico número 1. Tereftalato de polietileno. PET. Úsase para facer botellas de zumes, auga e outras bebidas, e para conter condimentos, salsas, aderezos, etc. O PET é considerado como seguro, pero en realidade podería filtrar o metal antiamoníaco tóxico que é utilizado durante a súa fabricación. Un estudo encontrou que a concentración de antimonio era 100 veces o nivel típico da auga subterránea limpa. O antimonio filtrase do PET a auga en maior cantidade canto máis exposta este a luz solar e canto máis tempo dure a esa exposición, polo que se recomenda manter as bebidas en envases PET no refrigerador. Plástico número 2. Polietileno de alta densidade. HDPE. O HDPE, que é considerado un plástico lixeramente perigoso, é comunmente utilizado para o leite, auga e zumes, así como envases líquidos de limpeza e xampús. Tamén é utilizado para facer bolsas de plástico e recubrimento das caixas de cereais. Mostrouse que libera sustancias químicas estroxénicas. Un estudo deu nun 95% deron positivo á actividade estroxénica, o que significa que pode alterar as hormonas e incluso as estruturas celulares humanas, provocando riscos en bebés e nenos. Plástico número 3. Cloruro de polivinilo. PVC. O PVC pode ser ríxido ou flexible. É común encontralo nas bolsas de produtos de cama, paquetes de carne e embutidos, xoguetes, mantéis, paquetes de medicamentos, etc. Contén sustancias tóxicas incluindo DEHP, un tipo de fetalato. Son grupos de plásticos que fai mudar de sexo a algúns animais. Esta sustancia daña o sistema endócrino da vida silvestre, causando un cáncer testicular, deformacións xenitais e infertilidade. Plástico número 4. Polietileno de baixa densidade. LDPE. É un plástico considerado lixeramente perigoso. O LDPE é utilizado nas bolsas de pan, periódicos, vegetais, bolsas de lixo, alimentos conxelados. Pode presentar riscos de filtrar sustancias estróxenas, similares ao HDPE. Plástico número 5. Polipropileno PP. O PP emprégase para os envases de yogur e outros alimentos en frío, para medicamentos e para envasar comida para levar. Ten unha boa tolerancia ás temperaturas altas, polo que dificulta a filtración de sustancias químicas, aínda que en estudios realizados se atopou a filtración de polo menos 2 sustancias químicas. Plástico número 6. Poliestireno, PS. Úsase na fabricación de vasos, pratos, caixas para CDs, máquinas de afeitar desbotables, perchas, etc. As súas principais ventaxas son o baixo custe de produción e a facilidade de uso. Os inconvenientes son a súa baixa resistencia ás temperaturas altas e a case imposibilidade de reciclaxe. Plástico número 7. Outros. É unha verdadeira denominación para describir os produtos feitos de outras resinas e mesturas de plásticos. É moi difícil identificar as toxinas que poden atoparse no plástico número 7, pero é frecuente que conteñan BPA ou novas sustancias químicas como as da clase do bisfenol, que poden interferir no sistema endócrino, sobre todo na etapa fetal, que provoca errores cromosómicos no feto e causar abortos espontáneos. Atopámolo en pratos para microondas, biberóns, cepillos de dentes, lentes de sol e xoguetes. Como se obtén?
O plástico tense a partir de materiais orgánicos como a celulosa, o carbón, o gas natural e o petróleo. O petróleo é unha mestura complexa que hai que procesar antes de usalo, separándoo en componentes máis lixeiros. Cada fracción é unha mestura de cadeas de hidrocarburos, de tamaño e estruturas diferentes. A nafta, unha desas fraccións, é o composto esencial para a produción do plástico. Para fabricar plásticos úsanse principalmente dous procesos, a polimerización e a policondensación. Impactos que ocasionen sobre a saúde e o medio ambiente. O principal problema ven dado por non desbotar os envases de plásticos nos contenedores que lle pertencen. Os plásticos son moi estables, así que permanecen no medio ambiente durante moito tempo, sobre todo se están protegidos da luz solar. As taxas de descomposición aínda se reducen máis polos antioxidantes que se encaden na fabricación para mellorar a súa resistencia aos ácidos. O plástico vaise rompendo en anacos cada vez máis pequenos, que atraen e acumulan sustancias tóxicas. Estes anacos contaminan todos os mares e costas do planeta. Os animais vanos inxerindo, contaminando a cadea alimentaria. Xa dende o inicio da súa produción aporta unha gran carga química ao medio ambiente, xa que a maioría das emisións tóxicas presentes no aire proveñen de industrias plásticas. No proceso de polimerización, a mestura reactiva lávase con solucións cáusticas acuosas, diluídas que se converten en contaminantes de alto volume. E no proceso de refinación, as emisións ao aire seguen sendo altas. Moitos aditivos químicos que levan os produtos de plástico tamén teñen efectos negativos sobre a saúde humana. Estes inclúen a toxicidade directa como no chumbio, cadmio e mercurio, ou canceríxenos como o fosfano e xilio diétlico. As persoas están expostas a estas sustancias non só polas emisións durante a súa produción, senón polo uso dos envases, xa que algúns se transfiren aos alimentos que conteñen. Alternativas aos usos dos plásticos. As alternativas ao uso dos plásticos que están nas nosas mans son, entre outras, as seguintes: evitar os envases de plásticos dun só uso, pratos, vasos, garfos, palliñas, etc. Usar vasos de vidrios, pratos de vidrio ou cerámica, garfos de metal que podemos usar moitas veces. Substituír os produtos envasados en plástico por produtos envasados en vidrio, sobre todo aqueles que son reutilizables ou retornables. Aproveitar estes envases de vidrio para levar comida en vez de usar tuppers de plástico. Evitar as bolsas de plástico, usando bolsas de tea ou cestas. Evitar aqueles envoltorios non precisos, das froitas e verduras, por exemplo. Nas tendas a granel podemos mercar a cantidade que precisemos e usar bolsas de papel ou envases de vidrio, que podemos usar máis dunha vez. Evitar a comida procesada, mercar alimentos frescos que non veñan envasados. Non só reduce os riscos dos plásticos, senón que aportan menos aditivos, e é máis saudable e económica. En que medida eu dependo do plástico? O plástico está presente na meirande parte das actividades cotiás da vida, dende que nos erguemos pola mañá. Ducharse, coxel e xampú en botellas de plástico, peites e cepillos de dentes de plástico. Imos a almorzar, cacao, manteiga, galletas, tostadas de pan, todo nos envases de plástico. Preparamos a mochila. Os libros están forrados de plástico, bolígrafos de plástico. No recreo imos a almorzar algo, uns biscoitos, unhas galletas, os seus envoltorios correspondentes. Collemos unha botella de auga ou un refresco. Imos ao supermercado e a meirande parte dos produtos veñen envasados en plástico. Yogures, galletas, magdalenas, pan, embutidos, produtos conxelados, pastas, arroz, aceite, etc. Podemos mercar carne fresca, pero o carniceiro mete nunha bolsa de plástico. Collemos froita e verduras frescas a granel, pero é preciso metelas nunha bolsa de plástico, para que a pesen e lle poñan o prezo. Levamos a nosa bolsa de rafia, para meter a compra, pero levamos dentro bolsas de plástico coa carne, a froita e as verduras. Todos os produtos de limpeza veñen en botellas de plástico. O rato do ordenador, os mandos da tele e das consolas e centos de cousas que temos ao redor cada día.